A estación fitopatolóxica do Areeiro conta dende hoxe cun novo espazo. Esta mañá inaugurouse o anfiteatro da finca, pensado para achegar ao público a realidade do sector primario e o labor de innovación e investigación que se realiza na estación. Este ten que ser un espazo que ten que axudar a divulgar a riqueza natural que temos aquí na finca de Areeiro e tamén na provincia, pero tamén proxectar o que se fai aquí desde o ámbito científico. A estrea deste novo espazo fíxose coincidir co Día Internacional do Té. Así, o anfiteatro acolleu unha degustación da bebida da marca Té Areeiro, nada no 2023, e que produce té a partir das camelias de plantacións propias da estación. E somos unha potencia na produción do té. A bebida máis consumida do mundo, despois da auga, é donde a nosa provincia camelia, que é a flor das Rías Baixas, porque, oye, se non é con camelia non é té, é infusión. É con 2000 plantas produtoras de té que temos nesta finca e que tratamos que deguste o maior número de xente para ver o gran produto que temos. López puxo en valor a traxectoria de máis de 25 anos de investigación no cultivo de té que converten a estación fitopatolóxica do Areeiro nunha referencia, pero non son neste eido. O labor dos seus profesionais é crucial para garantir o futuro do sector gandeiro e da actividade económica no rural da provincia. Sodes, de verdade, un centro de referencia polo voso traballo, por investigación, por formación, por todo o que facedes día a día. Estamos colaborando con moitos países en proxectos europeos e, de verdade, quero darvos, en nome do presidente, en nome de todo, en nome meu, as gracias polo traballo diario que facedes por poñer a provincia de Pontevedra no mapa e ser un centro de referencia como é a estación fitopatolóxica de Areeiro. O presidente provincial destacou tamén que 4 dos 5 xardíns recoñecidos en España co distintivo de excelencia internacional da camelia están na provincia e 2 deles, o da finca Areeiro e do Castelo de Soutomaior, pertencen á Deputación.